dirección da empresa vén de propoñer unha modificación sustancial das condicións de traballo coa creación da cuarta quenda do Sistema 2. Cando se pon en marcha este mecanismo que a lei outorga ás empresas é precisamente cando se busca obrigar a certos traballadores a que modifiquen as súas condicións. Polo tanto, a voluntariedade quedaría ao marxen por moito que se queira vender por parte de empresas e sindicatos de que se quere procurar esa voluntariedade. De feito, temos constancia que moitas persoas traballadoras, neste caso, que xa por desgracia teñen un contrato precario, eventuais, non van a ser voluntarios, van a ser voluntatarios, é dicir, voluntarios forzados. Van a ter que ir para a quenda de fin de semana, independentemente de que igual haberán entrado nas quendas do día ou da noite, e as diferentes circunstancias que poidan ter en materia de conciliación laboral e persoal, non? E familiar. Entonces, bueno, estamos ante unha nova reiniciación dunha cuarta quenda, que a empresa dice que é unha continuidade do que sabía anteriormente, pero, sin embargo, cando se botaron a andar as cuartas quendas do fin de semana, nunca foi preciso utilizar unha modificación sustancial das condicións de traballo, salvo nos colectivos de mantemento que empezaron a rotalos o fin de semana e os festivos para dar asistencia a esa cuarta quenda. Por lo tanto, a argumentación da empresa de que necesita esa experiencia para a quenda de fin de semana decae por si mesma, non? Daquela, os contratos a tempo completo se ofreceu a posibilidade de ir a quenda de fin de semana e se daba 2.000 euros de incentivo co compromiso de permanecer un ano e traballaban só os sábados, domingos e festivos e cubrían vacacións do resto das quendas, non? Neste caso concreto, a empresa non pon enriba da mesa ningún tipo de incentivo e, unha vez máis, intenta buscar un aforro económico. E máis, tiña traballadores da quenda de fin de semana que prestaban servicios na quenda de fin de semana e despois viñan a prestar servicios pola semana e se lles abonaba esas horas como horas acumuladas, casi un valor de 12 euros. De repente, algún sabio pensou e dixo para que vamos estar abonando como horas acumuladas cando podemos, neste caso, abonalas como horas ordinarias e empezaron a facelos vir tamén pola semana como horas ordinarias e, polo tanto, o precio era a metade. O sea, o que antes ganaban un día necesitan ahora, ou necesitaban daquela, traballar 2 días. Ahora, esa práctica que tamén queren poñer en marcha e de traballar as quendas de fin de semana, máis os festivos, e tamén vir a suplir traballadores pola semana. Polo tanto, seguramente se establecerá un ciclo rotativo de persoas traballadoras que van a prestar servicios en fin de semana e pola semana para ocupar postos. O problema é que isto non queda regulado e, polo tanto, independentemente xa do tema económico, o que nos podemos atopar é que traballadores que veñan a prestar servicios pola semana, pois un día poden ir ao turno B, outro día poden ir ao turno A, outro día poden ir ao turno de noite en función das necesidades organizativas da empresa e iso, lóxicamente, trastocaría con moito a conciliación da vida familiar e persoal e, sobre todo, laboral, non, das persoas traballadoras. Polo tanto, dende esta sección sindical non podemos darlle o visto bo a esta modificación tal e como se está celebrando a día de hoxe. Hai persoas que nos preguntan a tempo completo se poden ir ao fin de semana, se os poden obrigar. A ver, nós entendemos que non, pero aquí nesta fábrica nos podemos agardar calquera cousa. Mentras a empresa nos garantice o cumprimento do noso contrato de traballo e nos abone as horas que temos recollidas en contratos, as 40 horas, pois como sucedía anteriormente cos contratos que foron voluntarios a tempo completo para fin de semana, pois entendemos que esa circunstancia da empresa querer ir por esa vía, pois podía intentalo. O vemos difícil, pero, como digo, nesta casa, vamos, te pode esperar calquer cousa. Nos contratos a tempo parcial, neste caso indefinidos, que están actualmente, pois podrían ir a quenda fin de semana, sí, porque teñen un contrato a tempo parcial e, polo tanto, a súa distribución é irregular e teñen un pacto de horas complementarias, onde a empresa ten a potestade, non lle queda ao traballador de poder renunciar ás mesmas, a potestade de impoñer as horas complementarias que estime oportunas. Entonces, xa digo, a dificultade parte desa base, non? E nos tempos completos, pois, é a esa pequena dificultade, pero, como vos dicía, temos claro exemplo nos colectivos de mantemento. Vamos a ver hasta onde chega o egoísmo da empresa a nivel social e económico, porque vai arrancar unha cuarta quenda e lonxe de mellorar as condicións e realmente hai dificultades para contratar xente, o que estamos observando é que sigue intentando abaratar costes e recaer sobre o resto dos traballadores que actualmente estamos na fábrica todas as súas medidas organizativas. E, polo tanto, desde logo, isto é un sinsentido. Vamos a ver agora que vamos a negociar próximamente un convenio colectivo a final de ano, se aqueles que antes estaban neste centro representando os traballadores e andan ahora agarrando a pancarta do metal, vamos a ver que sucede no convenio ou se vai a facer exactamente o mesmo nesta modificación sustancial das condicións de traballo. Dende logo, está claro que o discurso aquí é totalmente diferente fora. Algúns agarran a pancarta intentando recuperar a dignidade que aquí perderon. Nada máis, compañeros e compañeros, do que vai sucedendo, vos vamos informando. Saúde.